enamorar e volvo te to linea come chamo Saturio che ho fatto. Así Deus me salve, como chorremio, sentido como me verizo. Con non tomar xaropes desta botica. Tamén che podo dar polvos señores ou píldoras de malicia, que son moi sardentes. Vaites, vaites, con non Saturio, que quero chegar por batalla. E entón, vostedes son nato por maneira de enamorar polas boas. Os peixes e as mulleres collense con artimañas. E como eu sabo vindo, ai vai yo! Un bello repose con moita experiencia. Pero a mí non me jode, non. Se fose un boticario de baño raro, veríamos. Pois, creéndome por as boas, se non che faga treino e a ti escolle. Tanto como querer, ainda non o fixo meu, pero... que sabe? Desprecei moitos mozos. Ai, eso sí, porque os amores gastan o corazón e chuchan os iso. A mí gostaría un home feito dereito, con cabeza ben axixada. Para casar non me levaría ningún tulitares. Entón, eu son tal. Non digo tanto, pero hai nos peores. Vostede é un home de moito mundo. E con moita calva, esa é a verdade. Ben fagas caso. Todo isto é testa. Pois, mire, pai, ten razón, non reparame. Cando que era moito pelo, non che tiña tanto cabeza. Pois entón, compre xa medita. Porque, para casar, gostaría un home con cabeza. De cabeza e de corazón. Eu teño chun corazón que non me come no peito. Este condenado de don Saturio está me engallonando, se non me defendo... Pero se non te defendes, que métote nesta casa por mandares en min e conto acabado. Ai, sí. E as súas irmáns, que nos ouvirían? As miñas irmáns son 4 santiñas. Sí, sí, pero son 4. Serían como 4 máis. Ou como a 4 sobras. Agarra un bocadinho, a ver se nos entendemos hoxe. Non podo, Saturio. Se habla de la que xero como pai. Vou ver. Ógrate un bocadinho. Non podes, Saturio. Sabe que yo me tere yo? E iso algo propio. Falaremos outro día, sí? Cando? Cando veña por unha xaro que para que me pai. Ui, que torde! Canto máis tarde, máis ilusión. Abur, Saturio. Abur, entón, de liña.
Pueden dotarse de la bella medicina para un amago hacer remedio.
bronco estado conmigo. En la desventura de enamorarse, podía topar un amor a Mesilla, podía. Un bello enamorado podía jugar con amor. Eso es. ¡Oh, amor! Antes, señor, tenía más de mí. Era una derradera Mesilla. Para morrer sandores de porro, con guardia de un solimán. Para dormir y no me acordar más. Antes, señor, con puño de un resorio de menta, entonces me puedo dejar la vida sin sentir. Eso no se puede hacer. ¿Y por qué no, señor? Eso sería un pecado y un delito. Ese toma así. Yo ya soy una corte, y no he pido más que un bobiaje. Las boticas son para saltar y no para matar, ¿entendeu? O que o pero es andar, señor. No me pido que no debo darle un bello, pero no vendo a mi conciencia. A conciencia. Ya se ve que usted le alinda, no por de verse despreciado con una moza. Ya se ve que usted le alinda, no una aborreció a vida. Salle dicen que no. Ahí está. Sí, señor. ¡Bombe! Hombre, pero no, no es que está, señor boticario. Los bellos que se enamoran de cosas novas buscan amor. No, no es que está, señor boticario. Lémbrese de este bello si alguna vez aborrece la vida. Vaya una conciencia que tenemos boticarios. No podemos tener otra. Podían, podían. Ni podemos, ni debemos, ni queremos. Ven estar. Sí, señor. ¡Voume, ya me voy! Pero si alguna vez antes padecerá de mi hermano. No me faga consigo mismo que fijo conmigo. ¡No, no faga! Este bello está tolo. Thank you.
fracasado. Ve que da serio verbo está enamorado. No me reconoce que eres el por ver que fracasar. Traballo me deudar con este contrabando. Manciñas quedas, ¿eh? Non te poñas tan brava, muller. Algo hai que dar por el, ¿vale? Ah, boa facenda ten el acoso carabiñeiro. Non o negues, Leliña. Valente cousa. Non digas eso, prenda. Non me das miñas feituras con este traxe tan bonito. Esta cazola na cabeza non é unha cousa catesquera. Esta sempre foi moi despreciativa. Pois o que mostres nunca lle faltar. O si non lle ven a ningún. Eso compría sabelo. Lela fixo tolear a moitos, pero unha morío formal. Nunca se veu, a bo pequeno. Sempre tivo a cabeza non ser si. E nunca dou que dicir a xente. Non está ben que diga unha mesma, pero onde xa máis me faltaron mozos sin que nos pollo. E para que se impares? Puedo casar con un home principal, acomodado de carreira. Xa sei quen é. Non sabes, non. Eu sí que sei. Non vos matedes en adivinar. Pois a mí pareceme que é un home algo bello, que ten 4 irmás solteironas. O mesmo, o mesmo. Que? Don Saturio? Meu prove. Atreveríase él a falarme de casamento? E iba a consentirlo. Un bello que xa non rese polas pernas. Valete conveniencia, non agarrades. Non, é outro. Outro máis novo é de por parte do mozo, pero que non me entrou polos ollos, se verai. Bueno, a mi niña. A conversa moi divertida, pero teño que deixarla, a carabina chama por mí. Imonos logo. E dixemos estas boas veces a resolvarme nos. Tan ningún máis perdón. De ti sempre dixemos o que merecías. E do teu carabineiro non se diga. Bueno, xa saben, eh? Farro con Rodríguez para servidas. Deiga outra, queridinha. Ide pola sombra. Fica outra. Admire, que ganas de casar teño algunas. E onde foi poñer os ollos esa torinha? Mas que valera quedarse solteira. Alera, se me poseu só pola cara. E o carabineiro salvou. Por este que tiña que ser, porque o que os homens de aquí non pican carne suave. Teñen mellor paladar. O conte que se casa e que se libra de quedar como as irmás de dos Atulio. Por certo, que sería ese home de carreira que se quiso casar con ela? Sería dos Atulio? Non, muller, non. É só unha mentira para engañar o carabineiro. Non sei que che diga. Lela iba moito pola botica e dos Atulio quedábase deslumbrado no mostrador a comela cos ollos. Eu vinos moitas veces e palique. Bueno, bueno. Tolería de bello e precaucións de mozo xa. Que xa? Este prove un agoiro. Sempre que o beso, morre algún veciño. En este ratón, avise de la morre non só como se podían de la misa. Non é como os demais proves. Non pide. Collo que lle dan e baixo. Ten cara de poucos amigos. Ei, o miño. Quen me chama? Somos nós. Veña a calle. E dis que vos te adivina quen vai morrer? Todos canto vive. Están expostos a morte. Eso é todo quanto vos podes decir. Tendes algo máis que preguntarme? E non te parezo mal. É que cando vostede aparece sempre morra un veciño. Esa xente dan dicir que vostede é un agoiro. Poden apedrealo. E aí imos facer. Os probes andamos polo mundo. Expostos a todo. Thank you.
no me necesitabas. Hipócrita, calquera digo que no foches ti. Dinche un buen consejo. En ti te díchelo porque che conviña. Sería mejor que no llegas antes de enamorarme de Lela. No te queixes, avisei-te a tiempo. ¡Mentira! Dixenche que os bellos no deben enamorarse. E ti no me fixeches caso. Xa era tarde. No era tarde si tiveras paleta. ¿Por qué no me avisaches a tiempo? Cuando no estaba enamorado. Eu no voy donde no me llaman. ¡Chamé yo por ti! ¡Chamaches! Todos llaman por mí. Cuando se enamora. ¡Es grande, yo suizo! Sería mejor que aconsellara su carabinero y no a mí. Ven así, te salvabas. De la creyente.
ter maite a Ramoncinho. O que esta noite apañache na boa. A condenada da rapaza que me da sede e o viño que me vence acabarán por queimarme o fígado. O bico de onte custou unha leira, pero pouco é poder o a rapaza ser a miña, ainda que me custe todo o canto en rei dos meus pais. Borracho! Eh? Que farás ti, Lorito Real? Perdulario, esponxa! Respétame, desgastado, que son da tua nai. Pois non lo parece, porque eu sou máis bello que a ti. De modo que calaré, é moito cuidadinho conmigo. Malcriados. E que che mandou que me criases ti? Cartos tiña rabondo para falar, es unha mala cría. Non parece meu fillo. Tamén ti. Pois claro está que non parece o teu fillo, porque máis ben parece o teu pai. Dan unha leira por un bico. Baboso! Destrajar eso que che deixamos en erdo e con esas porcas para fuseiras. Que enxerdera! Eu sempre respetei o meu señorío, sempre respetei a manda dos meus pais fidalgos, sempre! Mentireiro! Xuras que non perdese a cabeza por ninguna moza? Nunca! Iso dilo porque estás diante da tua dona, que é moi remilgosa. O teu pai era un poeta. Poeta! Poeta porque che facía versos de caramelo. Poeta, sí, era un borracho. Pois te de saber que houve borrachos que fixeron versos mellores cos teus. Descastado, non parece meu fillo. Mira ti, bailarín, xa vai de dúas veces que di a mesma cosa e estás ofendendo a miña nai. Ti non escoitas o que di o teu poeta. Está dicindo que eu non parezo fillo dele. ¡Canalla! ¡Arrieiro! Non pareces fillo del, nem fillo meu. Pois se non son fillo voso, deixádeme en paz. E moito cuidadiño, eh? Porque senón mando voso fallado. Bos días, don Ramonciño. Xa che teño dito que cando te presente diante de min debes quitar a gorra, entendiches? Ben está, sí señor, pero como estaba rompida... E a que ves? Veño de parte de Micaela. Que boa moza. Menos bella, cativo, e acaba de dar o recado. Pois... Díxome a Micaela que como hoxe domingo de Antroido e a xente anda con contos e murmuracións, que hoxe non apareza pola casa. Bueno, xa está. Agora lisca. Lisca, Liseira. Lisca. Que sorte te, don Ramonciño. Inoxo. ¡Qué vergonza! ¡Maripepa! ¡Maripepa! Anda, tráeme de seguido un serro de viño tinto. Thank you.
caos. ¡Esa codilla de ciños que me mata este hombre! Vou che retorcer a lingua como un tarabelo para que respetes a estas mulleres. ¡Acúgame, un sobe toe! El otro, ¿no reparas el tiempo en Belaí? Belaí vendo en Dramacina, o a Motopaki, el compre respetado. Boas tardes, meu amo. Boas tardes, don Ramonciño. Hello, don Ramón. Onde veis o meu almirante a estas horas e con tanta tormenta? Vou onde me peta. Deixa o mirome que vai ben acompañado. Vai ver a miña comadre, sabes ti? A filla do Antroido, a marquesa das filloas. Hai que ter crianza, é que non todos somos un. Vestí por cada salinas que enche mandou descubrir esa don Ramonciño. Él sabe moi ben por onde vai e a onde vai. Fixen mal en dicir que vai a Sarao da marquesa. Para de contento, non lle robe de lo creta ninguna muller de ben. Vestí, xa será xo, meu amo, e con moita razón. Pensas que don Ramonciño parvo ou que? Por algo nasceu un fidalgo e ten señorío. A casa miña comadre está nos. E teño medo de que don Ramonciño de outras pese chisco diñeiro na dama. Non teñas medo. Don Ramonciño vai ben alumeado. E hoxe leva unha chispa. Vai é unha broma de Antroido. Moito cuidadinho comigo, eh? Porque cando me poño teso arrímase os cáncer paredes. Sí, señor, sí. A este que baixar das orellas. Que te mandou removerte a paciencia, don Ramonciño? Non sabes ti que é o galo do mundo? Don Ramón é un galo bello, un barbouzán, e gostanlle as galiñas novas. Don Ramón é máis ca un galo, un raposo. E cando entra nun galiñeiro, tan raposo como garquera. Tamén a mí me gustan as galiñas novas. Tamén a ti che gustan as pitas? Mándome, lobo carniceiro, a dónde? Vas levar unha couce a bofé. Que pensades que son eu? Un monifaje! Eu son don Ramón, amo do pazo, vos sodes uns calquera! Si, sí, señor, si. Sí. Ten moita razón, o meu amo. Ainda castes, que vos parem que vos lamba. Perdoe, señor, e agora ande, que pode chegar tarde ao Sarao. Pero teña moito cuidado, non lle fagan unha trampallada. Miro ben onde pon vos pés, que o mellor... Que o mellor que? A miña comadre non é ninguna trampallada. Ela é unha muller, é moi honrada, por certo. Se non, que yo pregunte na oportunidade. Abonda, Marela! Abonda! Levoume, porque se non... Divírtase ben, meu amo. E de allá moitas memorias a marquesa das filloas. As memorias non entran. De allá cartiño, si meu carabel de ouro. De allá leiras e piñeirales. Que xente, que xente. Xa, Ramón. Xa, rapaz. Deixame xa pola fiesta.
ver si acabas pronto. Yo chimpa es por enseguida. Mira tú, ¿qué puedes hacer a nuestra felicidad? Díselo a mí. Hay tanta paciencia, corazón. ¿Puedo entrar, mi cariño? Vostede tolea, don Ramoncino. Xa ando nas bocas das xentes pola súa culpa. E ainda me quer perder máis? Non lle mandei dicir que non viñese hoxe. Non podo deixar de verte. Pois o que é hoxe, ben se foi a traer o paz. E non vira comprometer. Que unha, de moza solteira. E a conducta logo se perde. Se a perdes por mí, estou disposto a pagala. Que é todo canto teño por ela? Non che podo ofrecer máis. Ainda que son pobre, non me vendo por canto do mundo. Quén sabe, por moito menos, se cada por nada pode levarte calisquera gandulo. A mí non me importa vos homens. Que os leve todos xuntos o demo. Que os como un carrizo. Tamén crees que me leve a min o demo? Pois non pases coidado, Micaela, que non tardará en levarme se segues despreciando. Eu non o desprecio, Ramón, porque vos de non é como os demais. Boa prova, te digo. Total. Un vivo. Ah, pois que vamos a empezar. Que se estupendo arrepentido do que fixe. Pois hoxe veño por outro. De día. Ai, que vergonza. Vostede pensa que eu sou unha calquera do Ramoncino. Se me das outro bico, regaloche outra leira. É que nunca lle di un bico a ningún home. A vos fe que vostede levou o primeiro. Pero eu teño medo, sabe? Teño medo de perder o sentido e que despois vostede que é un raposo. Porque é unha pelea de carne de corazón, sabe? É que ti non perderías nada comigo. Non, agora non lloro. Agora non. Teño moita vergonza. E logo, cando? Cando mo vas dar? Ai, esta noite, a saída do baile. Pero ti vas a ir ao baile e bailarás co portugués. Ah, non lle dea pena, don Ramón. Que o portugués é como outro calquera. E os homens a min, bueno, non madura esta pera para ningún medro. Son divertida, pero teño cabeza. E onde te ves esta noite? Tens que entrenar. Non para tanto, don Ramón. Vostede agarra por mí ao pé da cancela, cando remato o baile. Canto che quero, mi cariña. E non has quedado ofrecido, porque eu me prove de todo. E non quixera andar a pedir cando che vea bellez. Que sabes se todo canto teño será para ti? Agora parece, sí. Porque hai algo xe do mismo danzo e do pone ben a xente. E dispois, xa xa, todos son faladurías. Sí, muller, sí. A xente de aquí é moi bois. Xa me vou. E de que a noite, mi cariño. Ata outra. Xa sabe onde quedamos. Adeus, logo. Adeus, sí. Adeus. Adeus. Non te queixarás de mí. E este velho, podes arrancar con todo o canto ten. E logo non. Non traballas mal con algo fe. Todo isto fago con un ladrón. Cada bico, unha lei, non está mal. Pois o que, por as que me eches a mí, podes pedir un pato. Que ola cazar. Meu repoliño. Oh,
son un bello ladroeiro. Un rachador. Bueno, un pirata. Un pirata que no se tende pe. Estas condenadas pernas no me resen. ¡Ey, Ramoncinho, cente, cente, pirata! ¡Ay, se fuese mozo! Se fuese mozo, se estaba entrando en ese baile para vencer a Paus. A Paus con todos, porque para despertar bailes, ¡oh, Ramoncinho! Estas condenadas pernas. ¡Agarda! ¡Agarda, Micaela! ¡Agarda que se abou! ¡Agarda, miña prenda! ¡Agarda que no gatino! ¡Acouga, mundo, acouga! ¡Acouga que me mareas! ¡Sosro! ¡Mundo! ¡Ponte todo! ¡No veas tanto de montas, condenado! ¡Déjame ver! ¡Agana, cancela! ¡Mi cariña! ¡Sabón! ¡Non podes, meu bello! ¡Non podes! ¿Qué? ¿Qué farei? ¡Vas morrer cos tocos postos, meu bello! ¡Acabouse esa cor!
casa de Pineda. Anda, miña mariña da velar. Non. Non reparas na que te esperas se te casas con este custo. Vivires nunha terroira como esta. Andares como a min. Chegares ao traballo feito un esterco. Sin roupa que mudar. Sin frescuriña pa botar no segundo pasura. Non. Ai, meu cadáver de cera. Ai, como te deixas enrolar con un pito cairo? Ai, de ti, se non te contas. Andarás sempre con corazón enloitado. Sem pan no forno, sem lume na lareira, sem estrume na corte, mirrada de feiro e chuchada de fame. Vai ir ca súa tua nai, Pimpinada. Non. Esbaeránse os cores que se pintó o noso señor amante. Deixarás de ser masán, tocarás ter un figo melado, coberta de remendos, torrada pola raxeira, a fuxir dos espellos para non ver. Entrones. Entró que se lle vos caro, señor Buco. Non. ¡Deja de salir! Thank you.
mundo. ¿Será certo que te queren facer o casamento, o señor Fogo? Tú ti non podes cangar con melloqueiro, que tes a llama espiñada por mozo. Tamén o mozo anda tolín, a contar estrelas polo teu amor. Tráyoche un pan con dos corazones atravesados, que son los nuestros. Es muy bonito. ¿Lembraste cuando me eches así? Fue el día de San Juan. A recibías a malvas y a rosas y amazaste el paraíso. Ti tremía. Eu tremía. E dende entón non houve máis mozas para mí. Ni máis mozos para ti. Dime que me queres, Pimpinela. Non mo queres decir? Pero que es, menos sí. Se fuese rico, habías me querer más. No había por qué quererche menos. Yo quería proveza un pozo que puede llegar a rico. Y el señor Fugo es un bello con verbes no dinero. Despreciasme por prove. Por ser igual a ti. Está bien, pues. Se por prove me desprezas, eu no me asaño por eso. Na feira todo se vende, cada cosa no se preto. Fala contento. Entonces no me acerco que te quieren vender al señor Fugo. No me acerco que te quieren casar con él. Casar. ¡Y a palabra que me leches! ¡As verbas de vos no son sacramentos! Porque me siempre tengo los cartos do señor Fugo. Acabouse todo entre nos. ¡Ponme! ¡Mulleres como a ti! ¡Hay unas amoreas! ¡Talle memorias al señor Fugo! ¡Y cuando cases con él! ¡Rayonelo con carozo! Este es...
caer, ¿eh? Pues... porque este... Outro máis para que teñas onde escoller. Tamén quero que facas unha charla. E, como non sei o teu gusto, ven aquí hai outro, para que te luzas o día da festa, para que sexas a moza mellor vestida da parroquia. Son cativetes. Que demais, señor Fugo? Ai, rapaza, se ti quixeras encher de ledicia os poucos días que me quedan e te aviñeras a cerrar os ollos na hora do meu casamento, todo canto teño sería para ti. Ainda son nova para casar. Eu son bello, pero estou namorado e teño actos para facerte feliz a ti e máis aos teus pais. Ese son desgraciado. Se tes a alma limpa e o corazón ceibo, non probarás desventuras na miña casa. Aí iso non. Ali serás servida e forjada en todo canto quixeres. E cando eu morra, aínda che quedarán anos abondo para disfrutares do que xereis, que non é un conto. Son tan bello e tan rico. É o que digan de minhas xentes. Envexas. Envexas, miña rula. Envexas de verte gardada do sol e do xeiro e da chuvia. Envexas de verte libre de traballos. Miña nai tamén que... E pois logo, Pimpinela, quere ser a miña dona? Bye.
pois desde que te casaches con Pimpinela andas feito un oso. Como se chivitaran 20 anos do lobo. Parecerei un mozo, porque son feliz. Pero non tardaré en seguir detrás da miña caixa. Ainda estás para levares a moitos por diante. A morte anda comigo dende fai uns días. Viña eu da vila, montado no meu cabalo, cando o pasar polo monte do Candán... Ai, home. Esas son figuracións. Era de noite. E na lagoa do Crejo espellaba o luar. De súpeto, albisquei ao lonxe a un home grandísimo que viña lancando cara a min por riba da lagoa, sin chiscar a agua. A sus. A fantasma puxose a camiñar a miña beira. Levaba un chapéu de azas caídas. Cando íamos baixando a costa, estive para zorrejarlle un pau, pero contou o meu medo. O baixarmos, díxenlle, que queres de mí? E a fantasma seguiu sin chistar. Logo, volvín a dicirlle, se es unha alma en pena, dime o que podo facer para salvarte. Seguiu camiñando sin me dicir nada. No. Sería como a zona parroquia. No, non era tal, non era tal. Cando checamos cabo da iglesia, vi unha bomba e un corpo. E aquilo non me gustou. Entón a fantasma mirou para min e a lúa bateulle na cara. Éramos a morte. E falou-me deste xeito. Eu son o que che vai deixar o sangre frío como unha perra. Esa pomba é a túa vida. Ese corvo é o teu namoramento xerónimo. Prepárate, porque de aquí a pouco hei de ir buscar. Jesús, Jesús! Non traías algo de máis no corpo? Estaba tan expelido como ahora. Pero, ainda hai máis, volvín a recibir outro aviso. Non falas a xome, poden ser figuracións. Ponte a noite. Ponte a noite, cando me ia deitar, batín cun corpo na escuridade. E ao encender un misto, mireime a mí mesmo, a rir. Como se me mirase nun espello. E cando fun pechar a fiesta, apareceuseme unha man de difunto pejada por vir. Jesús, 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 Jesús. Thank you.
Thank you.
papel. Tantos armarios de Holanda en folla. Todo guardado bajo la chave. Todo. Os ancellos da miña mocedade. Dentro do peito. O meu corazón agrilloado. Non abundou con ser a súa mujer. Pasar noxos e fasquías a súa vella. Permitir que as súas mans tocasen as miñas carnes. Non, ainda teño que ser a viuda dun velho. E así, un ano cos ollos no chan, enloitada por un home que nunca quixen. Enloitada como os corvos do monte. Como os corvos! Vestida de mayo, coberta de flores, de abusar las miñas, de ser soltera. Que me dera falar con mozo que levo no corazón. Miralo tan sequero. ¿Qué acontece?
¡Te ves coseando! A bofete xa non parece un xante debaixo da cama. Non abondaba con que o enterrador me robase os vos cejins, que eran noviños do trinque, ese fillo de mala besta meteu un difunto no nicho, esmajándole, sabedes? Nunca vino o nena ese animal. Deixou caer a caixa de difunto en riba de min, rompéndome un oso da perna derecha. Pobre fugo. E quen é o difunto? Porque supoño que será da tua familia. Será Pimpinela, que non podía vivir sen ti, e ven facerche compaña. Pimpinela, Pimpinela. Sabe de que casou con aquel rapaz que a rondaba? Un lacazao. E que agora os dous dormen e forzan e fan o pescozo e o ventre gordos a miña contra. E se que venderon o piñeiral da Bouza e os rameiros do Canabal. Estrajadores, larchans, digo-vos que estou para facer chatoros cordentes. E quen che contou semellantes contos? Foi o difunto que che meteron no nicho? Foi. É a miña sogra. Esmagou unha sogra, partoulle unha perna. A pobre di que morreu dun aire felicido. Pero para min que debeu morrer de flato porque cheira que fez. Pois basta cheiro para un ano e cheiro de sogra. A pobre fala con dificultade porque xa ten a lingua podre. Pero, así é todo, contoume cousas. E tamén trouxo novidades para vos. Conta, conta. E lá vai, e ti primeiro, Ramonceño, que vas chorar. Como a xustiza atopou no peto da túa chaqueta un escrito no que lle pasabas a Micaela unha das mellores meigas. E como todo o mundo sabía que xa lle tiñas pasado outras, pois agora ela di que vivía en pecado mortal contigo. Iso non é certo. A miña sogra nunca mentiu de ninguna causa que dixes. Pero de que ti non pasaches de trocar bicos por leiras, iso saben as peras. O certo é que a Micaela vivía con portugués, pero ahora di que vivía con un tío. E ti, como sempre foches un papaleixón e un parar. Non fagas menos de min, pai foco, fálame con respeto debido. Ahora todos somos un, liberté, fraternité, manité. Pero, escoita, Ramonciño, que ahora vengo mellor. A Micaela ten un fillo, sabes? Un fillo. Certo? E como lle naceu o pouco de morrer esti, pois buscou un abojado de sona e armou con tendas sobor dos teus ben. Porque xura que o fillo ateu. E non lle faltan probas de que ti andabas en namoríos con ela. Tiña ou non tiña razón de que iras arder de caras? Ah, ventru me iras, algún día ven a este cimiterio con maia nela como maio Santiago nos mouros. Maia o día que puse nos ollos en semellante baldreu, panarra de min, papá leixón, e vanse quedar cos meus bens e con meu señorío, e como se vai ir de min o portugués. A Micaela non é parva, non? Chimpou o portugués fora de si, ainda que todos din que ha volver cando a xustiza dé a sentenza. Tamén a Micaela e o portugués van forjar e criar touciño a túa conta, Ramonciño, que nos verá tomando a raxeira do sol na solaina do pago. Cadraronche vos herdeiros, Ramonciño. A bonda de burras, fugo, porque son capaz de tornar chocando e deixar de maldade.
No me traes novas ningunas. ¡Algo hay! Pero, mai Lidia, a túa lela casou co carabineiro e xa teñen 4 fillos. Mal bocado, rapaces. Mellor sería que fosen fillos dun boticario. As dúas irmás venderon a botica e viven como a 4 fantasmas, agardando a morte e chorando por ti. Coita, niñas. Vos, polo menos, morreches de morte natural. Pero eu mateime. Fun tan parvo que non podía vivir sin lela. Ti mataxeste con Solimanda a túa botica, pero eu mateime con Solimanda a miña bodega e con viño das tabernas. Morrí como un sapo entre 2 espantallos. A miña caste non pudo ter un remate, mais que... Tamén eu me matei con Solimando meu corazón. Tamén eu me matei. Non te queixes, Fuc, porque ti, polo menos, morreches farto de felicidade. Este abellón morrao afogado en mel. Ningún de vos morreu tan adoecido como a min. Isatorio, adormentacheste co Solimanda todas as boticas para morreres sin dores. Ti, Ramón, morreches atordoado polo viño e nin te decataches do teu pasamento. A miña morte foi graviada. E morrín como un can da rabia, como a quen ve unha fonte de auga pura e non pode beber. Eu morrín de sede. Morrín por namorarme de vello. Imonos deitar. Imonos. Por namorarme de bello. Por namorarnos de bello.